A conselleira de Infraestructuras desprazouse esta mañá ata Noia para coñecer de primeira man o proxecto de mellora que se vai acometer na etapa do municipio. Hoxe mesmo sae a licitación esta obra, cun orzamento de 1,3 millóns de euros e un prazo de execución de 6 meses. As actuacións máis principais son a instalación dun pretratamento, tamén dúas bombas sumersibles, novas liña de lodos, instalación eléctrica, automatización e ese incremento de capacidade. Estamos a falar dunha potabilizadora que a partir destas obras terán capacidade para 24.000 habitantes e, polo tanto, unha actuación que supón o camiño definitivo xa para mellorar o abastecemento da auga aquí en Noia, porque hoxe a plataforma de contratos publica esa licitación destas obras de mellora e ampliación da potabilizadora en Noia. Esta obra virá culminar as numerosas actuacións que veu desenvolvendo o Concello para acabar cos problemas de turbidez que viña rexistrando nos últimos anos a Rede Municipal de Abastecemento. O Concello tamén dá pasos e estivo ao longo destes últimos tempos adquirindo terreos colindantes para posibilitar a ampliación da instalación, para que no futuro se podan levar a cabo tamén outras actuacións complementarias e, por tanto, estamos seguros de que esta vai a ser unha mellora significativa que vai a contribuir a corrixir determinados problemas de turbidez que se viñan dando ao longo dos últimos anos. Dende o Concello levanos a cabo unha serie de actuacións de mellora nestes últimos tempos que posibilitaron unha disminución drástica desos episodios de turbidez e que posibilitaron unha mellora no funcionamento do sistema. Pero era evidente que para poder acometer unha actuación destas características con un investimento de máis de 1.300.000 euros era necesaria a colaboración da Consellería. Estamos a falar de unha actuación que, independientemente dos pasos que se deron dentro do Concello, vaise ver complementada con investimento salientable e, sobre todo, con un criterio técnico logo de ter analizado durante tempo por parte da empresa redactora do proxecto e por parte da propia Consellería en que aspectos había que incidir para mellorar a instalación. Dende o Concello agradeceron este importante esforzo inversor que se ven sumar á recente adxudicación da mellora da EDAR, na que a Xunta investirá 2,3 millóns de euros.